Desde o Bloque Nacionalista Galego temos que lamentar que o Goberno Municipal de Abel Caballero insista en negarse a solicitar a declaración de Vigo como zona tensionada do mercado de vivenda, unha iniciativa que xa están a tramitar outras cidades, como é o caso da Coruña, cunha alcaldía do Partido Socialista, ou Santiago de Compostela, e que permitiría despregar no inmediato medidas para frearmos a escalada de prezos do alugueiro na nosa cidade. Temos que lamentar que a resposta por parte do Goberno de Abel Caballero sexa seguir dando largas, como confirmou esta mesma mañá a concelleira María José Caride en resposta a unha interpelación do BNG na Xerencia de Urbanismo sobre cando vai iniciar a tramitación para lograr a declaración de zona tensionada. Unha medida que temos que lembrar xa foi aprobada polo Pleno a través dunha moción do BNG no mes de marzo do ano pasado. 14 meses despois, o único que atopamos no goberno local son excusas. Algo incomprensível tendo en conta que o propio estudo externo que encargou o Concello de Vigo confirmou que a nosa cidade pode acollerse a esta medida incluída na Lei de Vivenda e que podría supoñer reducir entre 50 e 100 euros o custo mensual dos alugueiros. A resposta da Conselleira de Urbanismo limitouse a dicir que están valorando agora promover un convenio coa Universidade de Vigo para seguir avaliando a situación da vivenda na cidade. Unha verdadeira tomadura de pelo cando os propios datos oficiais do Instituto Galego de Vivenda e Solo evidencian que o prezo medio do alugueiro en Vigo incrementouse desde abril de 2024 en máis dun 7%, acumulando unha suba de case o 30% nos últimos 5 anos. A que espera Abel Caballero? Canto máis teñen que subir os alugueiros para que actúe? Cantas familias máis teñen que marchar desta cidade por non poder permitirse vivir aquí? Cantas mozas e mozos teñen que seguir condenados a non poder emanciparse polos prezos imposíveis da vivenda para que o Goberno municipal tome algunha decisión? O gravísimo problema do acceso social á vivenda en Vigo exixe de medidas e decisións xa. Non abonda con declaracións e anuncios ocos, nin tampouco con medidas aparenciais. É claro que a declaración de zona tensionada non o vai resolver de maneira completa, pero é unha medida imprescindível, absolutamente vital para avanzar nas solucións. Non podemos agardar nin un minuto máis. O único que non pode facer o Goberno municipal é continuar de brazos caídos, cando a escalada de prezos está privando o acceso a un dereito esencial como a vivenda a millares de familias traballadoras e especialmente á mocidade. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, temos que exixirlle unha vez máis a Abel Caballero que rectifique, que baixe a terra, a realidade concreta, que se deixe de anuncios grandilocuentes, de promesas ocas e de medidas impotentes, e que comece a actuar dunha vez para garantirmos o primeiro dereito das viguesas e dos vigueses, que é o de poder vivir na súa cidade.